explicaban Enrique o alcalde e Enrique o asesor, pois temos fuerzas e voluntad de seguir con isto mentras os datos de diagnóstico e de previsión do cáncer de páncreas non cambian, porque é como unha cruzada personal. Isto representanos a nós e a todas as demais carreiras, porque ao final todos estamos vinculados por unha causa personal e o que pretendemos é que naide volva a pasar por unha situación como a que nos vivimos no 2018, porque é moi duro e vemos que polo momento, pois tristemente, se sigue repetindo. O noso traballo aquí de todos os que estamos, da delegación, o noso como asociación é totalmente voluntario, tamén como decía o asesor, tamén requerimos, temos moitos voluntarios que nos botan a mau uns días antes, durante, despois, que nos axudan cos habituallamentos, co recorrido, que temos que mencionar a Parra, que hoxe non pudo estar aquí, un montón de voluntarios que fain posible que ao final se chegue a ese nivel de recaudación nun pueblo de 2.000 habitantes e nunha comarca que seremos, non sei, 20.000, 25.000. Cheguemos a recaudar tanto como en ciudades de decenas de miles de habitantes, centos. Para nós esa aportación que facemos pois é un orgullo e sobre todo estamos moi agradecidas porque ven moita xente, moita participación, como decía Enrique, sumar graus de arroz, non subimos o precio da inscripción, mantense este ano tamén 12 euros para adultos, 6 para pequenos, e cada pequena aportación ao final suma moito. Tamén temos que agradecer aos patrocinadores, a todas as empresas da contorna, as grandes, as pequenas, porque sin a súa aportación non sería posible facer algo así como que facemos, que este evento, no que todo o que se recauda vai para a investigación e no que podemos aportar a xente que ven a participar, podemos aportar que teñan esa camiseta que está a deste ano, que teñan a súa bolsa do corredor, que teñan a súa auga para o recorrido, que teñan os habituallamentos, que hai 2 tamén este ano no recorrido, e poder facer esa convivencia ao final, no que tamén contamos con médicos que veñen de Ourense a apoiar e, sobre todo, a visibilizar a enfermedad e a concienciar, porque ao final é unha enfermedad cuyos síntomas son moi inespecíficos, que se poden asociar con cualquera outra cousa e que necesitamos, sobre todo, concienciar a xente, os médicos, o sistema sanitario, de que eses síntomas inespecíficos de dolor de espalda, de cambio nas deposicións, de dolores inespecíficos que poden ser deste cáncer e que é necesario telos en conta para diagnosticalo de forma precoz.